A Confraría de Carreiraguiño vístese de ouro logo de 100 anos de historia. A entidade recibiu este venres a medalla de ouro do Concello ribeirense. O Auditorio de Ribeira abriu as súas portas este venres para acoller a entrega do máximo galardón do municipio, a medalla de ouro que recibiu a centenaria Confraría de Pescadores de Carreiraguiño, unha trayectoria histórica para a entidade que foi e clave no desenvolvemento das dúas parroquias ribeirenses. 100 anos de historia son moitos, son un século enteiro, pero non é só unha cifra. Son xeracións enteiras que dedicaron a súa vida ao mar, que foron quen de transformar a costa, de construir parroquia e de loitar por un futuro mellor sen esquecer nunca de onde viñan. A Confraría de Carreiraguiño naceu nun tempo onde prácticamente a única posibilidade para sobrevivir era o mar. E non só sobreviviron, foron capaces de medrar, de fortalecerse, de converterse no corazón e no motor económico das parroquias de Carreiraguiño. E destacou que estes 100 anos son agora historia de traballo, progreso e exemplaridade. O concelleiro do Mar e membro da Confraría de Carreiraguiño, Fernando Abraldes, foi o primeiro en intervir e recordou que a fundación da entidade foi no 1924, coa súa primeira sede en Carreira, que despois pasaría a Aguiño. Na década dos anos 60 e 70 foron os anos máis potentes da Confraría de Aguiño. Unha flota formada por 50 barcos do Cerco e máis do Palangre, o famoso Canto. Era un puerto máis importante de baixura de España. Un puerto que nunca dormía para facer o seu traballo todo o día. Os anos pasaron e a flota foi baixando, hasta chegar a 7 cerqueiros que temos a día de hoxe, que están no Cantábrico noroeste traballando na campaña do Bocarte. A día de hoxe tamén temos unha flota bastante importante do marisqueo, 93 embarcacións. Temos unha lonja referente en ventas de percebe, erizo, navalla e ameixa. Ademais de contar con dúas festas gastronómicas de renome, a do percebe e a da navalla, recordou tamén a 3 persoas que foron clave no impulso á confraría e ao sector, o exalcalde José Luis Torres Colomer, o párroco Francisco Lorenzo Mariño e o expatrón maior José Abraldes. Ben merecida ten esta medalla da Confraría de Aguiño. Este Concello de Ribeira, esta medalla que ten que darlle hoxe, é moi importante para toda a xente que traballa no pósito. Membros desde arriba, desde o secretario, o donoseiro, vigilantes, patromaiores, xente da agrupación, xente da Xunta, do Cabildo, para ser tan fuerte como somos. O actual dirixente do pósito, José Antonio Santamaría, recolleu o pergamiño e o cadro coa medalla. Agradeceu a distinción, xa que esta entrega foi aprobada por unanimidade na sesión plenaria da Corporación do 24 de novembro do 2024. Agradecimento sincero. Con esta concesión está a visualizarse a referencia histórica de dúas parroquias que axudaron ao desenvolvemento social, industrial e económico do noso concello, Carreira e Aguiño. A creación dos pósitos de pescadores naceron para aliviar e tratar de solucionar os sempre complexos labores profesionais polos que pasaban os mariñeiros. Ao non estaren cubertos por ningún tipo de seguro social nin garantirlle ningunha formación específica que lle permitira avanzar na consolidación dunha serie de factores fundamentais para o seu desenvolvemento tanto no campo sanitario, educativo ou mesmo en avanzos laborais do sector do mar. E foi imprescindible para cubrir necesidades como acceso á educación. Instauráronse diferentes formacións e grazas á creación da confraría puideron pagarse médicos e mestres. Co paso do tempo, puido construirse a lonxa que hoxe é o centro neurálxico de Aguiño. Competitiva, de venta de percebe, ourizo, navalla, ameixa e outras especies que nos permiten estar nos mercados punteiros, mesmo en Galicia como no resto da península. Pero isto xa é historia, e está ben lembrarnos dela, porque así sabemos de onde vimos para interpretar o lugar que ocupamos agora, sen dúbida diferente ao pasado, e que trae novos retos por atender. Un deles, a preservación da natureza mariña. Outro dos retos é fomentar o relevo xeracional, no mar claro, que evita que os nosos fillos e netos poidan vivir con dignidade dun traballo duro e sacrificado.
O alcalde ribeirense pechou o acto e afirmou que a confraría xogou un papel clave na cohesión social ou na defensa do medio mariño. E na transmisión dunha forma de vida. Grazas, membros da Confraría de Carreira e Guiño, por serdes o baluarte na preservación das nosas tradicións pesqueiras, defendendo sempre as artes de pesca sostibles, artesanais e respetuosas co medio natural. Un compromiso de futuro que nos demostra que non hai que arrasar os nosos recursos para poder vivir deles. Mais ben ao contrario, é na pesca artesanal onde está a chave para garantir que o noso mar siga sendo fonte de riqueza para próximas xeracións. E permitídeme tamén dicilo con orgullo e con emoción. A historia da confraría é en boa medida a historia de Ribeira. A Coral Polifónica de Ribeira foi a encargada de abrir e pechar o acto interpretando diferentes cancións e tamén o himno galego. De ti non me iré a apartare, se chove, deixa chover, se orballa, deixa orballare, por máis que chove que vente, de ti non me iré a apartare. Estiveron presentes representantes da Corporación Municipal, a Directora Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro Marta Villaverde, o senador popular Manuel Ruiz e a deputada de Igualdade Soledad Zagra.